Que tal, saudos? A Garda Civil de Tráfico denunciou a un mesmo conductor en Noia por infringir as normas de seguridade viaria ata en 2 ocasións en menos de 2 horas. Circulaba sen permiso e duplicando a taxa de alcohol permitida. Vémolo de contado, despois dos titulares. O alcalde da Pobra amosa a súa preocupación pola deriva dos vertidos da Ribeiriña. O rexedor pídelle ás administracións con competencias neste asunto, tanto a Xunta como o Goberno Central, que dean dunha vez solución a este grave problema. Asegura que o Concello non ten capacidade para facelo. O Partido Socialista de Pontevedra denuncia a confusión xerada polos novos sinais que regulan o aparcadoiro nas rúas da contorna da Praza de Abastos. Agora só se permiten paradas dun máximo de 15 minutos entre as 8 da mañá e as 8 da noite. Din que os novos sinais non son claros. Un grupo de xubilados do Salnés crea a asociación Sabia Bella. O colectivo nace coa intención de promover a primeira residencia de maiores da comarca en réxime de cooperativa. Un modelo explican que funciona xa noutros puntos do estado. Xa están a estudar a compra dun hotel para transformalo nunha residencia. Propostas enoturísticas no Salnés ás portas da Semana Santa. Hoxe nas Novas falaremos das iniciativas que van impulsar en Martín Codax. A adega reforza a súa oferta con actividades pensadas para públicos amplos, tanto autóctonos como visitantes. Inclúe visitas guiadas con catas de viños e produtos galegos e un paquete de experiencias nas que se vincula a viticultura coa tradición mariñeira. Esta fin de semana disputarase unha nova edición da Challenge Volta ao Barbanza a Orixe. A cita deportiva, dividida en 2 etapas, Rianxo e Ribeira, reunirá a 120 ciclistas dun total de 18 equipos. A proba está organizada polo Clube Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo. E hoxe nas Novas tamén falaremos do Día Internacional do Pobo Xitano ou coñeceremos máis detalles do concerto que xa lles avanzábamos onte aquí nas Novas de Jennifer López en Pontevedra. Será todo de contado aquí nas Novas. A Garda Civil de Tráfico denunciou ao mesmo conductor en Noia por infringir as normas de seguridade viaria ata en 2 ocasións en menos de 2 horas. Circulaba sen permiso e duplicando a taxa de alcohol permitida. Nun primeiro control, os axentes constataron que carecía de permiso de circulación por resolución xudicial e, posteriormente, tras ser sometido tamén ao control de alcolemia, deu unha taxa que superaba o dobre da legalmente establecida. Realizada a correspondente denuncia, os axentes inmovilizaron o vehículo, polo que o condutor tivo que chamar a un amigo para que se fixera cargo do coche e que non quedara ali abandonado. Menos de 2 horas despois, a mesma patrulla que estaba a realizar un novo control noutra estrada detectou outra vez a este condutor ao volante do mesmo vehículo. Nas probas volveu a dar positivo por alcohol e os axentes tiveron que realizarlle de novo unha nova denuncia. Segundo informaron fontes de tráfico, este condutor podería enfrontarse a penas de prisión de 3 a 6 meses ou multa de 1 a 2 anos e traballos en beneficio da comunidade de 1 a 3 meses, en caso de ser condenado, ademais co agravante de reincidencia. A sanción levaría aparellado tamén 2 multas de 1.000 euros cada unha e a retirada de 12 puntos de carné. Por outra banda, a Policía Local de Ribeira informa de que levará a cabo tamén ao longo desta semana unha campaña especial de control de velocidade nas contornas escolares e nas estradas do municipio onde se rexistran con regularidade velocidades excesivas. Esta acción responde ás demandas da veciñanza e da comunidade educativa que veñen reclamando ao Concello medidas para mellorar a seguridade viaria nestas áreas. Durante estes días, os axentes realizarán controis específicos en puntos sensibles como colexios, institutos e rúas con alta densidade de tráfico, co obxectivo de previr accidentes, evitar atropelos e garantir traxectos seguros para a rapazada. E viámolo tamén en titulares, o alcalde da Pobra comparecía esta mañá diante dos medios para amosar a súa preocupación pola deriva dos vertidos da Ribeiriña. O rexedor pídelle ás administracións con competencias neste asunto, tanto a Xunta como o Goberno Central, que dean dunha vez unha solución a este grave problema medioambiental. Segundo asegurou, o Concello non ten capacidade para facelo.
Van alá 4 meses dende a aparición do primeiro vertido na Ribeiriña e a día de hoxe aínda non hai certeza ao 100% da súa posible orixe. Segundo explicou o alcalde José Carlos Vidal, parece ser que as obras de rexeneración levadas a cabo por Costas no entorno semellan estar detrás do problema, pero tampouco se sabe con total seguridade. O máis preocupante deste asunto é que a estas alturas aínda non sabemos con seguridade de onde proceden os verquidos, non? Si parece que están relacionados, polo menos en parte, ca zona da Onza de Oro, onde estaba precisamente a nave da Onza de Oro, é debido, pois, seguramente, aos traballos que se realizaron ali por parte de Costas para recuperar ese espacio natural. O problema preocupa o Concello, que urxe das administracións con competencia na materia, tanto a Xunta como o Goberno Central, a través da demarcación de Costas, a busca dunha solución a este grave problema medioambiental, xa que, segundo el, o Concello non ten capacidade para facelo. Somos conscientes das enormes dificultades que plantexa unha solución integral, pero o que non pode pasar é que despois de todo este tempo non se dera ningún solo paso adiante que resultase efectivo para poder poñer freno a estes verquidos. Por eso o que queremos é emplazar, sobre todo, as administracións competentes, tanto a Administración do Estado como a Xunta de Galicia, a que deixen ao millor de botarse a culpa un ao outro e se emplacen e entre os dous podan chegar a buscar unha solución na que, desde logo, o Concello estaría sempre en todo momento totalmente implicada. Por outra banda, dende o Concello negan tamén que non se remitiran á Xunta os informes requiridos, tal e como denunciaba a conselleira de Medio Ambiente hai varias semanas. O que pedía a Consellería era información sobre os residuos de Adasa, non sobre o tema dos verquidos en xeral. Entonces creo que iso é importante puntualizalo, que pode estar ou non vencellado o que haxa dentro da parcela de Adasa cos verquidos, pode ser, pero houbo no mes de xaneiro varios organismos, tanto municipais como da Xunta como estatais, dentro desa nave e todos son conscientes do que hai. Entón, esa información eles tamén a teñen de primeira man das súas inspeccións. O Partido Socialista de Pontevedra denuncia a confusión xerada polos novos sinais que regulan o aparcadoiro nas rúas da contorna da Praza de Abastos. A toda agora, a pesar de ser unha zona reservada a servizos, os vehículos podían quedar estacionados fora do horario establecido. Agora só se permiten paradas dun máximo de 15 minutos entre as 8 da mañá e as 9 da noite. Dende o Concello explican que se busca evitar as festas improvisadas que se montaban polas noites. Os socialistas critican que o cambio non se anunciara previamente, que os novos sinais din non son claros. Na fin de semana impuxéronse xa unha vintena de multas. Un sinal como este regulaba tai pouco o aparcadoiro na contornada a Praza de Abastos de Pontevedra, aínda que reservaba o espazo para servizos no horario establecido, permitindo parar 15 minutos, fora desta franxa os vehículos podían estacionar libremente. Hai uns días o Concello mudou estes sinais por estes outros. Agora tan só se permiten paradas dun máximo de 15 minutos entre as 8 da mañá e as 9 da noite. Fora deste horario está prohibido estacionar. Os sinais son estéticamente absolutamente iguais que os que regulan a zona 15 en toda a cidade, os únicos que había prácticamente hasta o día de hoxe que regulaban a zona 15 en toda a cidade, e aínda por riba o texto é exactamente o mesmo, cambiando a orde das palabras, non? E significa cousas totalmente diferentes, claro, que o que ten a linguaxe, pero o que non lle podemos pedir aos veciños e veciñas é que cada vez que teñan que aparcar teñan que facer unha análise sintáctica da sinal que teñen na zona na que aparcan. Estes novos sinais están na rúa
Rúa Serra, en Valentín García Escudero e en Julio Camba. Os socialistas critican tamén que non se informara aos veciños do cambio e aseguran que na fin de semana xa se puxeron unha vintena de multas. Esta pasada fin de semana, froito desta non información por parte do Concello de Pontevedra, pois súmanse aproximadamente unha veintena de multas só na Rúa Serra, de xente a que lle meteron unha multa de 200 euros e en algúns casos con retirada de grúa, non? E non porque tivesen ningunha vontade de infringir a norma, senón simplemente porque non sabían que a norma cambiara. Segundo o goberno local, a medida tomouse a petición veciñal, xa que tras o peche dos locais de ocio nocturno, algúns trasladaban a festa a este punto, poñendo música nos coches aparcados a altas horas da madrugada. Explicación que non convence o PSOE. E que independentemente de que se poda aparcar ou non, un non pode poñer música pola noite a altas horas no seu coche, a todo volume, molestando os veciños, non? O problema non é aparcamento, o problema é controlar que non se produzan esas violacións da norma. Se polas noites, moitas veces, só temos unha patrilla da Policía Local para vixiar toda a cidade, é difícil perseguir ese tipo de comportamentos incívicos e, claro, se opta por solucións drásticas como prohibir o aparcamento simplemente para que unhas persoas non poñan música elevada no seu coche. Nesta mesma liña tamén se pronunciou o Partido Popular. Para Rafa Domínguez, o conveniente sería reforzar a presenza policial para atallar estas festas e cualificou de ridícula a decisión de modificar os sinais de estacionamento. E os socialistas levarán ao vindeiro pleno de Pontevedra unha proposta para ampliar os equipamentos deportivos da zona da Xunqueira. En concreto, propoñen dotar o Colexio Xunqueira 2 e o Instituto Xunqueira 1 de 2 novos campos de fútbol de herba artificial de última xeración. O primeiro, adaptado para a práctica de fútbol 11 e 8, rugby e béisbol. O segundo, para fútbol 8. Estes equipamentos servirían, din, non só para mellorar os espazos nos que o alumnado destes centros fan deporte, senón tamén para ampliar as horas que o complexo deportivo Manolo Barreiro ofrece aos clubes de Pontevedra. A moción recolle tamén unha reclamación sobre o Manolo Barreiro. Os socialistas exixen unha mellora do mantemento destas instalacións, así como a construción de vestiarios exclusivos femininos ou a cobertura das gradas do campo principal. Para levar adiante esta proposta, o Partido Socialista insta o Concello e a Xunta a acadar un acordo cos consellos escolares para a construción destes equipamentos. Dentro dese horario non lectivo, estas instalacións deportivas que gañarían os centros do Xunqueira 1 Instituto e o Colexio Xunqueira 2 puidesen incorporarse á oferta de horas que o complexo deportivo Manolo Barreiro ten para adestramentos e para competicións polas tardes e as fins de semana. Insisto, fora dese horario lectivo no que estaría en exclusiva para os colexios. 10.000 metros cadrados de espacio deportivo neste entorno da Xunqueira, 10.000 metros cadrados para mellorar as condicións nas que practican deporte e educación física os alumnos e alumnas dos dous centros escolares afectados e que sumados aos que xa temos no complexo deportivo Manolo Barreiro permitirían chegar ata os prácticamente 30.000 metros cadrados. Bueno, xa lle avanzábamos onte aquí nas novas. Jennifer López vai actuar en Pontevedra o 8 de xullo. Hoxe coñecemos máis detalles. Joder. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Neste 8 de abril conmemórase o Día Internacional do Pobo Xitano. Na nosa contorna salientan os actos que se celebraron en Vilagarcía. O primeiro deles esta mañá na sede de Cáritas, entidade que leva unha década traballando na inserción das mulleres xitanas a través do programa Laborando Caló. Aproveitaron esta xornada para dar lectura ao manifesto onde se reivindicou todo o que aportou e aporta o pobo xitano a Galicia. Orgullosas de ser gitanas. Es prioritario reconocer la contribución cultural, social y lingüística de nuestro pueblo gitano en nuestro país y en nuestra comunidad a lo largo de estos 600 años. El pueblo gitano ha hecho importantes contribuciones culturales, enriqueciendo la
la región con música, danza y tradiciones, siendo parte integral de la diversidad cultural de Galicia. Levo o programa Laborando Caló actualmente en Cáritas Interparroquial, que é un programa que traballa con familias de etnia xitana e tamén familias que son de orixen estranxeiro. É un programa que este ano cumple xa 10 anos en marcha e empezamos no 2015, onde traballábamos concretamente solo con mulleres xitanas daqui de toda a comarca do Salnés e, bueno, o programa en sí foi derivando, bueno, pues que se foron logrando avances, se foron logrando cousas, foi derivando a non só traballar con mulleres xitanas, sino tamén con mulleres, pues, bueno, que proveñen de outros países e que tamén teñen elementos culturais diferenciadores. Dende Cáritas aproveitaron esta xornada para poñer en valor todo o conseguido a prol da inclusión grazas a este programa Laborando Caló, unha iniciativa que traballa con familias de etnia xitana e agora tamén con inmigrantes para acompañalas e empoderalas para que inicien o camiño da transformación social. Trátase dunha iniciativa de carácter integral que se centra en 4 áreas: saúde, vivenda, educación e emprego. Ademais deste acto, Vilagarcía acolleu esta xornada outras iniciativas polo Día do Pobo Xitano. Así, a Praza de Galicia acolleu a representación dun teatro inmersivo que leva por título Escoitamos pero non xulgamos, no que están implicadas boa parte das familias xitanas que viven en Vilagarcía. Busca desmitificar as ideas preconcebidas que xiran arredor da poboación xitana. A xornada completouse con música e a celebración da cerimonia do Río, no Con, que incluíu unha ofrenda floral en memoria das víctimas da xenofobia e o racismo. A delegada da Xunta na provincia da Coruña desprazouse esta mañá ao Parque de San Roque para coñecer os traballos que están a desenvolver os alumnos do Taume 10. Trátase dun obradoiro de emprego conxunto entre os concellos de Ribeira e Porto do Son, no que participan 20 alumnos. Belén do Campo tivo ocasión de coñecer parte das tarefas que están a desenvolver os 20 alumnos do obradoiro Taume 10 que promoven conxuntamente os concellos de Porto do Son e Ribeira. A visita desta mañá tiña lugar neste último municipio, no Parque de San Roque, onde se están a executar tarefas de limpeza de maleza e restauración de mobiliario, enmarcadas nos 2 módulos tanto de forestal como de carpintería. Estamos formando a persoas do Concello de Porto do Son e máis do Concello de Ribeira para que teñan unha capacitación laboral nun nicho de mercado que demandan moitos traballadores, non? Neste caso, os obradoiros de forestal e de carpintería. E ademais, gústame salientar públicamente, gustaríame que a xente o soubese, que o alumnado que participa destes obradoiros de emprego fan traballos á comunidade excepcionais. Que o objetivo é ese, que se faiga esta formación e que abra unha porta ao mercado laboral tanto en forestal como en carpintería. A verdade é que nós estamos traballando en temas do son, en pasarelas, que a verdade é que temos moitos kilómetros de pasarelas, pois temos moito mobiliario urbano de madeira, e a verdade, e o apuntaba o alcalde de Ribeira, que se non fora por estes escolas obradoiro, ter todo isto en mantenimiento óptimo era moi complicado. Ademais desta importante contribución á comunidade, os alumnos reciben ao longo dos 9 meses que dura o obradoiro formación teórico-práctica que permitirá a obtención dun certificado de profesionalidade. Con estes obradoiros o que estamos a facer en estes 9 meses que teñades esa formación teórica e a su vez a formación práctica. Unha formación teórica que os alumnos da parte forestal xa nos estiveron comentando, no, de todo o que estaban xa facendo durante este tempo e que agora vamos a transformar na parte práctica. Para levar adiante este compromiso coa formación ao emprego, a Xunta investiu este ano na comarca 1,2 millóns de euros, sumando a este obradoiro os de Boiro e Noia e Lousame. E ata 10 millóns de euros está a investir Turismo de Galicia en axudas destinadas a mellorar os establecementos turísticos en todo o territorio entre os anos 2024 e 2025. Un dos beneficiados foi o Hotel Delfín Azul en Sanxenxo. Aquí estánse a realizar obras para mellorar a eficiencia enerxética das instalacións. Hoxe recibiron a visita do delegado da Xunta en Pontevedra. Son rapaces, emprendedores, non, que recibiron o testigo dos seus pais e están facendo unha aposta importante por mellorar a calidade, pois, digamos, das infraestructuras turísticas de Sanxenxo e, polo tanto, do Salnés e de Galicia, non? Polo tanto, estou encantado de poder visitalos hoxe, comprobar a obra que están realizando, que contou cunha pequena aportación da Xunta de Galicia para a mellora, dentro do programa de Turismo de Galicia, para a mellora da eficiencia enerxética
estética, neste caso pois para unha mellora da fachada e das fiestras. Non? Están facendo unha gran inversión aquí para convertir este hotel nun hotel de categoría superior, non? A verdade é que eu estou encantado de que a xente teña esa iniciativa e de que en Sanxenxo todos os hoteleiros pertenecen a familias e gracias a eso pois estamos tendo éxito, non? E polo tanto, cando se aposta pola calidade, nós temos que estar aquí. E lle quero agradecer á Xunta de Galicia pois que axude económicamente este tipo de actuacións, porque eso significa que vamos no bo camiño. E sobre todo estamos moi orgullosos a nivel hijos de sacar este proyecto de manera tan ilusionada, pero sobre todo por mi madre y por mi padre, que lo fundaron, y queremos que llegue y que sea un referente en la zona, no solo para La Lanzada, sino para Sanxenxo y para Pontevedra incluso. Un grupo de xubilados do Salnés crea a Asociación Sabia Bella. O colectivo nace coa intención de promover a primeira residencia de maiores da comarca en réxime de cooperativa. Un modelo explican que funciona xa noutros puntos do estado. Xa están a estudar a compra dun hotel para transformalo neste novo centro. Fan un chamamento ás administracións para conseguir que este proxecto se faga realidade. Citámonos con José en Sanxenxo para coñecer máis detalles desta nova asociación. El, xunto cun grupo de xubilados do Salnés, acaban de poñer en marcha o colectivo Sabia Bella de Galicia. Un dos seus principais retos é a creación da primeira residencia de maiores da comarca en réxime de cooperativa. Isto non é novedade, no resto do Estado español existen xa este tipo de vivendas cooperativa para maiores, e non precisamente hai que esperar a estar un imposibilitado e non poder moverse, senón que incluso nunha edad media, pois hubo personas que se uniron e dixeron, bueno, pois por uns motivos ou outros que se encontraban solos e facendo este tipo de cooperativa, pois se uniron a outros e viven en comunidade. O colectivo está convencido de que este proxecto pode funcionar. Para iso, din, precisan da axuda das administracións. Tenemos que poñernos en contacto coa Consellería correspondiente da Xunta de Galicia para que aporte o que este dentro das súas posibilidades, porque non cabe duda que se aporta uns diñeiros ás privadas, a xente que ingresa en privadas, en algunha pública que empeza a aparecer a partir da hora, pois, como non, penso que vamos a ter dereito non solamente a unha axuda económica, sino a que tamén nos preste unha serie de servicios, como pode ser limpieza, como pode ser sanidade, como pode ser o tema de cociña, etcétera, etcétera. Pero a titularidade do centro sería dos cooperativistas que decidan entrar no proxecto. Creen que para comezar o ideal sería un grupo de 20 ou 30 persoas. Avanzan que xa estudan facerse cun hotel para transformalo nesta nova residencia. Sabemos, eso é público, que na comarca do Salnés e Pontevedra existen unha serie de hoteles en venta. E a nosa posibilidade cal é? Ou comprar ou alquilar. Mellor comprar, porque isto non é un proxecto para un día nin para unha semana. Pois partindo da base da compra dun hotel coas características necesarias para ese grupo de personas, pois habrá que facer melloras, o sea, melloras simples, pero melloras, porque prácticamente, pensando nesa realidade, un hotel é o que máis se asemella a unha residencia de maiores. Mais alá deste gran proxecto, o colectivo naceu para facerse eco de outras reivindicacións dos xubilados, mellores condicións do servizo de axuda no fogar, a exención de facer a declaración da renda aos xubilados que perciban menos de 30.000 euros ao ano e, por suposto, unha mellora das pensións que piden que se blinden por lei. Todo que nos logremos e fagamos, isto non é solamente pos que estamos agora. Non cabe duda que isto é unha loita que emprendemos agora, pero que vaya a ser beneficioso por da hora e máis por que veñen atrás. Iso é o que debemos e recabamos precisamente apoio non só dos maiores, sino das persoas xóvenes e menos xóvenes, porque é algo que vai a ser para todos. En esa loita fago un chamamento a participar este mércores en Pontevedra nunha movilización en defensa das pensións, nunha convocatoria simultánea que se estende por todo o Estado. Baixo o lema, somos 49 millóns de pensionistas.
Xa avanzábamos onte e hoxe imos con máis detalles dese concerto que vai ofrecer Jennifer López o 8 de xullo en Pontevedra. A cantante estadounidense escolle a cidade de Lérez para arrancar en España a súa xira despois de 5 anos en pasar polo Estado. Pouco se sabe deste concerto de relevancia internacional que será no Parque de Tafisa e no que Jennifer López interpretará os grandes éxitos da súa carreira. Pendentes aínda de que se publique a capacidade do recinto e se anuncie a saída á venda das súas entradas e tamén os seus prezos, agárdase que sexa multitudinario. Apple Night, a xira europea de Jennifer López, arrancará en Pontevedra. Será 8 de xullo no Parque de Tafisa. Estamos encantados, obviamente, de que Jennifer López veña a Pontevedra e ademais estamos encantados tamén porque é o primeiro concerto en 5 anos que se celebra en toda Europa e vai ser en Pontevedra. Polo de momento, pouco máis se sabe deste evento de relevancia internacional. A organización aínda non fixo públicas cuestións como cal será a capacidade do recinto, cando se porán as entradas á venda ou cal será o seu prezo. O espectáculo, ademais, o concepto é tremendamente simple de explicar, emocionante, porque vai a vir co repertorio de grandes éxitos. É unha xira de grandes éxitos da súa carreira, directamente. Non unha presentación de disco, non unha presentación especial de algo, non, é de unha xira de grandes éxitos. Si que se explicou hoxe que a celebración do Festival Big Sound, tamén promovido por Playplan no Parque de Tafisa os días 11 e 12 de xullo, facilitou o desembarco de Jennifer López na cidade. O seu concerto aproveitará parte da montaxe. Hai moitas sinerxias, non só dentro da parte organizativa interna, sino de custos tamén para poder equilibrar e tratar de que bueno, saian as contas, que por a parte empresarial é fundamental tamén, de intentar que salgan as contas e bueno, a convivencia dende un martes, o Big Sound comezará o venres e o sábado, pois é tempo de abondo para adaptar e facer as adaptacións no recinto, pero que van a combinar moi boa parte de infraestructura, montaxe e demais. Tampouco se desvelou cal é o custo de traer a artista do Bronx ata a cidade do Lérez. Así as cousas, Concello e promotora están convencidos de que o evento será multitudinario e pagará a pena. E darémola no seu momento, vale? En todo caso, teño que decir que bueno, vai a custar moito menos que a repercusión mediática e publicitaria que vai a ter este propio evento, non? Pontevedra ten demostrado sobradamente a capacidade de organizar eventos de todo tipo a nivel mundial, non? Somos conscientes de que é un reto organizativo, é un reto comunicativo, é un reto de xestión, pero Pontevedra sabemos que está, non temos ninguna dúbida, de que está plenamente preparada por a experiencia que xa ten histórica de acoller a milleiros de persoas. Tras o seu paso por Pontevedra, a intérprete de temas como Un de Flor, El Anillo ou Jenny from the Block actuará en Cádiz, en Málaga, en Barcelona e en Bilbao. E ás portas da Semana Santa, Martín Kodax lanza a súa proposta enoturística para esta primavera. A adega reforza a súa oferta con actividades pensadas para públicos amplos, tanto autóctonos como visitantes. Inclúe visitas guiadas con catas de viños e produtos galegos e un paquete de experiencias nas que se vincula a viticultura coa tradición mariñeira. Martín Kodax reafirma a súa aposta polo enoturismo. A adega ten lista a súa programación para esta primavera coa vista posta na Semana Santa, unha campaña na que visitantes galegos e de fora se interesan polas súas propostas. Un conxunto de actividades que permiten gozar dos seus viños en contacto coas tradicións e o patrimonio natural da zona. El pistoletazo de salida en cuanto a enoturismo en la bodega es Semana Santa. Siempre abrimos un poquito antes para calentar motores, puesto que para nosotros es muy importante el servicio que damos en la bodega de enoturismo. Cada vez la gente viene más, ya no solo amantes del vino, sino también en modo ocio, modo familiar. Es una visita más a la que sumar a nuestra gastronomía y a nuestra cultura. Para iso na adega teñen distintas ofertas adaptadas aos intereses de cada un dos públicos, caso, por exemplo, das visitas guiadas. Distintas visitas, unas más cortas, distintos vinos, 2 vinos, 3 vinos, visita experimental. Quiero
quiero decir que cada una de las ofertas que tenemos ahora mismo en el mercado intentamos adaptarnos al abanico amplio de visitantes que tenemos todos los años. Orixe es la más sencilla, 2 vinos con maridaje de 2 quesos, el tiempo más cortito y tiene un precio. A partir de ahí vamos subiendo con más vinos, distintas categorías de vinos dependiendo de los gustos. O sea, Martín Codas es una bodega que tiene una amplitud de referencias, y entonces vamos jugando un poco con esas diferencias, que non son ni mejores ni simplemente son diferentes. Na proposta salientan tamén as experiencias vinculadas ao territorio coa cultura mariñeira da Ría de Arousa como nexo de unión. Se trata de conjugar lo que nosotros podemos ofrecer desde aquí con nuestros colaboradores principales, que siempre están relacionados con lo que es el mar y el mundo marinero. Entonces, visita a una conservera, asistir a una jornada de marisqueo, o bien trasladar un poco la experiencia de la bodega y empezar ya con esa cata y esa explicación de unos vinos navegando en un barco marinero. A estas propostas hai que sumar outra que se presta para plans improvisados, unha visita á terraza de Kodax para gozar dun viño con maridaxe. Sorprendentemente, los que más demandan ese servicio son los extranjeros, o sea, ya vienen sabiendo que aquí tenemos ese servicio. Y a lo mejor mucha gente cercana pues desconoce que tenemos a su disposición, en un horario que puede ser de una terraza de hostelería normal, tenemos ese servicio en nuestro wine bar. E con toda a campaña no turística de primavera ainda por diante, na adega están a traballar xa no verán, confirman que volverán os xoves, os seráns e as tardes do Atlántico, pero para coñecer máis detalles aínda teremos que agardar un chisco máis. Ribeira vivirá unha Semana Santa cargada de relixiosidade e compromiso social. Ademais dos actos litúrxicos, desenvolveránse accións de voluntariado e actividades pros mozos nas distintas parroquias. Conmemorar a paixón de Cristo, pero tamén reforzar o compromiso social da Igrexa. Estes son os obxectivos da parroquia de Santa Uxía nesta Semana Santa, que o seu cartel sintetiza a perfección. Esta imaxe que é conmovedora tamén, donde se ve ese clavo que está pois mergullándose nos pés de Xesús. E por outra banda, é dicir, ao outro lado da cruz, un pouquiño pois como así de fondo, vense imaxes doxe das guerras pois de Ucrania, de Gaza, vese pois deportacións, vese, bueno, o que fai relación un pouquiño a todo o que se está vivindo no mundo actual. As celebracións religiosas comezarán o domingo coa bendición de Ramos e continuarán ao longo da semana con actividades en todas as parroquias e accións de voluntariado, como acompañamento a enfermos e maiores. O Xoves Santo terá lugar a Santa Cea e a procesión do Paso, e o Venres Santo comezará cun Vía Crucis moi especial, dende Sobrido ata o Miradoiro da Curota. Primero, con algo también muy especial, de un Vía Crucis que iremos en la Curota, el mirador de la Curota ahí, 7 kilómetros. Ahí es para recordarnos el calvario que Jesús también vivió y que sufrió por nosotros. Y eso lo haremos a partir de las 10 de la mañana. A xornada rematará co desencravo e procesión do Santo Enterro, dando paso á Vixilia Pascual do sábado como peche das celebracións. Desde las instancias superiores nos piden, nos solicitan que efectivamente sea una celebración conjunta para toda la unidad pastoral, dada la importancia de la que se reviste esta celebración, ¿no? Y como todos los años, después remataríamos con una fiesta, una parte más, diríamos así, gastronómica, ¿no? Ademais dos actos relixiosos, o Concello programou coa hostalería unha serie de concertos a desenvolver durante toda a xornada do sábado polos distintos locais. Unha actividade que despois de falar co padre don Alfonso acordamos que o mellor día debería ser o sábado previo á vixilia, pois durante ese día non hai apenas ningún tipo de celebración religiosa, polo tanto podíamos facer unha actividade máis laica e levar a cabo esta idea que é poñer música que ven da man da propia hostelería, que nos solicitaron que despois do éxito que hubo en Nadal, que a celebración das rúas musicais, que estaría ben poder facela en Semana Santa. Haberá tamén unha programación especial para a mocidade con actividades organizadas por un seminarista e un grupo de catequistas.
Máis asuntos. O Club de Remo Pobra celebra o seu segundo campeonato provincial de bateis. Vai ter lugar esta fin de semana, o sábado e o domingo no porto da localidade. Na proba participan 600 remeiros chegados de 12 clubes da provincia da Coruña. A Dársena da Pobra acollerá esta vindeira fin de semana unha nova proba de remo coa disputa do Campeonato Provincial de Bateis. Organizada polo Club de Remo Pobra e a Federación Galega de Remo, na proba participarán todas as categorías dende a levín absoluta. Vimos de un fin de semana de bateis aquí na Pobra, no que tuvemos a bandeira do Concello e temos a final de finais, e continuamos outra semana máis, que é xornada de sábado e domingo, e no cual esperamos ter máis ou menos o mesmo número de rapaces, na beira de 600 rapaces e 12 clubs. O sábado é clasificatorio para o domingo, e das diferentes tandas salirán, se hai dúas, os dous primeiros de cada tanda, máis o mellor tercer tempo para o domingo, para as finales. O campeonato servirá ademais de clasificatorio para o campeonato galego. É clasificatorio para o campeonato galego, que se vai disputar a vindeira semana en Bueu, e este a súa vez será clasificatorio para o campeonato de España, que se vai disputar na localidade de Casturdiales en Cantabria, non? Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, cun gran impacto económico e social na vila. Creo que é unha obriga que temos desde as administracións locais, apoiar aos clubs locais tanto económicamente como con diferentes medios e recursos, e sobre todo para min o máis importante, que eu digo sempre, non poñendo paus nas rodas, é dicir, canto menos estorbemos, pois casi hasta mellor, para que se podan celebrar todo este tipo de eventos. Bueno, claro, calquer evento deportivo, por exemplo este, que é un campeonato provincial, e independentemente sendo máis pequeno en canto a importancia, por dicirlo de alguna maneira, sempre move moitísima xente, sobre todo cando estamos falando de categorías pequenas que moven familias, e iso ao final acaba repercutindo no Concello, dinamiza todo o que é a parte da hostelería. E agora falamos de ciclismo, porque esta fin de semana disputarase unha nova edición da Challenge Volta ao Barbanza a Orixe. A cita deportiva, dividida en dúas etapas, Rianxo e Ribeira, reunirá a 120 ciclistas dun total de 18 equipos. A proba está organizada polo Clube Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo e conta co patrocinio da Mancomunidade Barbanza Arousa. Esta mañá era presentada a cuarta edición da Challenge Volta ao Barbanza a Orixe, que terá lugar esta vindeira fin de semana baixo a organización do Club Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo, e co patrocinio da Deputación da Coruña e a Mancomunidade Barbanza Arousa. Probas como esta son de vital importancia para a posta en valor dos nosos recursos naturais, culturais e paisaxísticos, e a Volta ao Barbanza é unha oportunidade para a potenciación turística, para gañar prescriptores entre os participantes e visitantes que se desprazan ao noso destino con motivo desta proba deportiva. A proba dividirase en dúas etapas a disputar nas localidades de Rianxo e Ribeira. En total, 180 kilómetros de percorrido, coa participación de 18 equipos, na súa maioría nacionais, aínda que tamén con 2 clubs portugueses. Este ano temos confirmados 120 corredores, repartidos en 18 equipos, dos diferentes puntos da xeografía española. Varios deles son do mellor que hai a nivel español da categoría. Veñen equipos representando Galicia, Cantabria, León, Asturias, Extremadura, Burgos, Madrid. Dende a Federación Galega de Ciclismo destacaron a importancia desta proba, que reunirá o mellor do ciclismo promesas. Esta é unha volta onde se forman ciclistas, onde se forman persoas, pero tamén gracias a este evento deportivo vamos a dar a coñecer, sobre todo, como ben dicía antes, este magnífico entorno, este magnífica paisaxe, non? Con esta riqueza cultural, gastronómica, como non, un fin de semana onde a xente vai aproveitar tamén para disfrutar da gastronomía local. A volta será puntuable ademais para a Copa Galicia de Estrada. Pois imos marchando, porque de contado chega o programa Falemos, pero a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.